Moitas grazas, Marilar. Alba, estou impresionada. Bueno, eu quero empezar tamén co capítulo dos agradecementos. Moitas grazas a RAC, ao Grupo Pensamento e Ensaio, particularmente a Marilar, a Alexandre e a Celia Pereira. Primeiro, por invitarme, pero principalmente por suscitar e propiciaren a reflexión e o debate sobre cuestións que como sociedade eu creo que deben ocuparnos e deben interesarnos. Entrando xa no tema que vou abordar hoxe, porque tampouco dispoñemos de moito tempo, todos sabemos que hoxe en día a economía mundial caracterízase pola globalización e tamén pola aceleración e intensificación dos procesos productivos. Si, o mellor apagando os outros dous. Non sei que pasa que pasa máis. Bueno, xa non fai ruido. Bueno, esta forma de producir moito e moi rápido está a producir fenómenos evidentes de degradación da nosa contorna. Factores como as deficientes técnicas de produción agrícola, forestal, industrial e mineira, a extensión incontrolada da urbanización, o desenvolvemento intensivo de infraestructuras de transporte e de produción enerxética están a producir efectos como a simplificación das paisaxes e a perda da súa diversidade e das súas características autóctonas, o abandono de zonas rurais, a extensión de plantacións e terras baldías, a destrucción de bosques pola deforestación e polos lumes e a explotación salvaxe do solo. En definitiva, estáse a producir unha transformación acelerada das paisaxes e, no máis dos casos, unha degradación. Quería... Non se move isto? Non pode haber unha sesión de ningún tipo sin algún problema informático. Efectivamente. O 50 polo menos por cento das veces a mañá se apagando e encendendo. Sí, a ver. Oxalá puidese facerse algo así noutros ámbitos da vida. Vale, moi ben. Bueno, quería poñer algúns exemplos centrados na nosa terra, aínda que obviamente estes fenómenos acadan niveis de moita máis gravidade noutras partes do mundo, pero nós temos a nosa ración. Aquí vemos unha louseira en Valdeorras, en Casallo, concretamente vemos aí a viliña de Casallo como unha deficiente técnica de explotación mineira sin recuperación ambiental e afectando directamente a vida da poboación. Como exemplo da homoxeneización de paisaxes e de perda das características singulares das paisaxes autóctonas, vemos unha plantación de eucaliptos en Galicia e outra nas antípodas, Australia, que nos costaría distinguir. Un fenómeno para min tremendo que é o da planta de Ence na ría de Pontevedra, nunha formación natural como son as rías de excepcional valor non só paisaxístico, senón ambiental e de toda orde. Vemos a situación inicial da ría, o principio do recheo e a situación actual de Ence, recentemente confirmado polo Tribunal Supremo unha prórroga que vai permitir que a concesión dure 150 anos e vemos como contorna da vida das persoas onde se ubica hoxe a factoría de Ence antes e despois da construción desta factoría. E, finalmente, pois, unha forma de degradación paisaxística por antonomasia, desto habería centos de exemplos, un parque eólico en Ponteceso. Bueno, estes fenómenos de degradación paisaxística xa comenzaron hai algún tempo a xerar unha reacción por parte da sociedade. Aparece unha sensibilidade colectiva que
que se traduce nunha demanda de protección, e esta demanda de protección abre o camiño á intervención do dereito. Xorde así o interese no estudo da paisaxe no ámbito xurídico. O recente destes achegamentos fai que nos atopemos ante un campo de estudo novo para os xuristas. A paisaxe é aínda un concepto en construción, un concepto xurídico en construción, o debate sobre a súa natureza está moi vivo e o tratamento xurídico que ten está en evolución constante. Pero, que entendemos por paisaxe? A palabra paisaxe forma parte da nosa linguaxe habitual e seguramente todos creemos saber o que significa este vocábulo. Pero, en realidade, o concepto de paisaxe, contra o que poida parecer, é un concepto relativamente recente, non foi sempre igual, senón que ven evolucionando ao longo da historia, e aínda hoxe resulta difícil de delimitar, non é un concepto asentado e cun significado claro. Como digo, o concepto de paisaxe é un concepto moderno. Máis alá da capacidade que temos cada persoa, cada individuo de contemplar o mundo que nos arrodea, de apreciar beleza nel e de experimentar placer nesa contemplación, o concepto de paisaxe aparece únicamente cando esa maneira inicialmente individual ou persoal de contemplar o contorno entra a formar parte da cultura dun pobo. É dicir, cando esa forma de mirar que podemos chamar sensibilidade paisaxística incorpórase o xeito habitual de relacionarse unha sociedade coa súa contorna. Na cultura occidental isto non acontece até a Idade Moderna, concretamente até finais do século XVIII e, nomeadamente, no século XIX como movemento romántico. O xurdimento na nosa cultura desto que denominei sensibilidade paisaxística obedece á aparición de novas formas de percibir e de comprender o espazo e empeza a conformarse en dous ámbitos distintos, o ámbito artístico e o ámbito científico. Estas dúas novas perspectivas de achegarse á natureza que aparecen na época romántica, a artística máis a científica, reflíctenas moi gráficamente, por eso puxen esta diapositiva, Pedro Urquijo e Narciso Barrera con estas palabras. Ante el paisaje, el sujeto romántico contempla, siente e imagina, pero también observa, piensa y razona. No ámbito artístico, durante o romanticismo, o medio físico deixa de verse únicamente como lugar onde se desenvolven as actividades humanas para converterse no tema central da obra de arte. Tanto na pintura, na que abundan as representacións de paisaxes, aquí temos dous exemplos, como na literatura, onde empeza a estenderse a literatura de viaxes, con descripción de paisaxes. Como reacción ao racionalismo propio da Ilustración, no romanticismo predomina unha visión poética e idealizada da realidade. O mundo percíbese sensorialmente cargado de subxectividade. Por outra parte, os nacionalismos que xorden nestes momentos exaltan a paisaxe como unha forma de saltaren tamén os valores dos territorios cos que se identifican. A paisaxe empeza neste momento a ser obxecto de consumo social por parte das elites culturais e sociais. No ámbito científico, hai que destacar que a finais do século XIX empezouse a estudar a natureza desde unha perspectiva científica. Os estudos desenvolvidos polos naturalistas nestes tempos dan lugar ao nacemento da xeografía como disciplina científica dedicada ao estudo da natureza. E foi precisamente neste eido da xeografía onde se acuñou por primeira vez o termo paisaxe. O primeiro en dotar de metodoloxía científica o estudo da natureza foi o naturalista alemán Alexander von Humboldt. Aquí temos dúas ilustracións del. Os seus traballos superaron a mera descripción dos fenómenos naturais para ocupárense de observar e despois sistematizar os datos. Foi el, ademais, o primeiro que diferenciou os conceptos de natureza e de paisaxe, entendendo que o paisaxe era o produto do entramado de relacións sociais e culturais que actúan sobre a natureza e que producen unha modificación fisiográfica no territorio. Ao longo xa do século XX, defendéronse dúas concepcións distintas de paisaxe. A primeira, a concepción naturalista, que concibe que entende a paisaxe como un espazo natural libre da intervención humana e que predomina durante a primeira metade do século XX.
A segunda concepción, a concepción cultural, concibe a paisaxe como resultado da interacción entre o home e a natureza. É unha concepción que xorde principalmente despois da Segunda Guerra Mundial e que se vai impoñendo ao longo da segunda metade do século XX. Temos aquí, quixen representar aquí o que sería unha paisaxe natural dentro do de natural que pode haber nunha cultura como a occidental, nun territorio como europeo, é unha paisaxe cultural resultado da intervención humana sobre a natureza. Finalmente, desde finais do século XX, xa decididamente no século XXI, o concepto de paisaxe incorporóuselle un elemento novo de carácter subxectivo fronte ás dúas concepcións anteriores, tanto a naturalista como a culturalista, que concebían a paisaxe como unha realidade física, como unha realidade obxectiva, un espazo físico territorial. A finais do século XX, empézase a defender un concepto de paisaxe no que cobra protagonismo un elemento subxectivo que é a percepción. A percepción sería o vehículo que transforma unha realidade física en paisaxe. Dise así que a paisaxe é unha elaboración mental que realizamos os seres humanos a través do fenómeno da cultura. É, por unha parte, un tanxible xeográfico, pero é tamén a súa representación intanxible composta polas lecturas subxectivas que atribúen a esa realidade física significados de diversa índole. Significados estéticos, vivenciais, identitarios, simbólicos. O proceso de percepción estaría integrado pola observación da realidade, a interpretación da realidade observada e a asignación dun valor a esa realidade. Polo tanto, nesta concepción, a noción de paisaxe estaría integrada por un elemento obxectivo, que é unha realidade física, e un elemento subxectivo, que é a percepción desa realidade física a través da observación, a interpretación e a valoración ou asignación dun valor á realidade. Por outra parte, esta asignación de valor converte a paisaxe nun recurso, entendendo como recurso unha fonte de beneficios de diversa índole, tanto materiais como inmateriais. Ata aquí un brevísimo relato da evolución do concepto común de paisaxe. Voume referir agora á recepción deste concepto no dereito. É dicir, o proceso a través do cal a paisaxe pasa de ser obxecto de estudo por diversas disciplinas científicas a recoñecérselle tamén unha dimensión xurídica, é dicir, a converterse nun concepto relevante para o dereito e que debe ser obxecto de regulación xurídica. Efectivamente, aínda que, como vimos, a paisaxe xa estaba presente tanto nas ciencias como nas artes, pasou inadvertida para o dereito ata que, como indiquei ao principio desta intervención, a nosa contorna empezou a sufrir alteracións graves e aceleradas causadas polas actividades humanas. Este tipo de alteracións, como tamén dixen, xerou un fenómeno de sensibilización social e a sociedade empezou a valorar a calidade da nosa contorna, a ser consciente da súa dimensión económica, ambiental, cultural e social, a ser consciente do seu impacto no benestar e na calidade de vida, e a ser consciente tamén de que é un recurso que se esgota, que se destrúe por determinadas accións humanas máis ou menos irreversibles. Cando esta sensibilidade social acada un certo nivel, acada un determinado grau, empézase a sentir a necesidade de tutela xurídica e aparece a demanda de protección polo dereito. E así é como a paisaxe se converte nun concepto que interesa ao dereito e que debe ser obxecto de regulación xurídica, o que non aconteceu ata o século XX. Na evolución do concepto xurídico de paisaxe podemos distinguir varias etapas máis ou menos correlativas cas que expuxen até agora en relación ca evolución do concepto común de paisaxe. Na primeira metade do século XX, o que se protexeu legalmente, o que foi destinatario dunha tutela, dunha protección legal, foi a dimensión estética da paisaxe. Nesta etapa, o dereito reflicte unha concepción esteticista que limitaba o concepto de paisaxe a aqueles territorios que posuísen
unhas características consideradas excepcionais desde o punto de vista histórico, natural ou estético. Só se lle asignaba a denominación de paisaxe a este tipo de territorios considerados excepcionais. E, coherentemente, a protección xurídica limitábase tamén a estes territorios porque se consideraba que había que salvagardar os seus valores extraordinarios. A esta concepción responde un sistema de protección mediante a delimitación de coutos pechados ou reservas aos que se procura illar da actividade humana transformadora para preservar as súas características. Aparecen así as figuras de Parque Nacional, Espazo Natural e outros semellantes, dos cales a primeira manifestación da historia foi o Parque Nacional de Yellowstone. Tamén pode citarse como exemplo desta concepción o artigo 45.2 da Constitución Española da Segunda República, que establecía que el Estado protegerá también los lugares notables por su belleza natural o por su reconocido valor artístico e histórico. A partir da Segunda Guerra Mundial, empézaselle a asignar a paisaxe un valor patrimonial, é dicir, a paisaxe empeza a considerarse como un patrimonio. E a esta concepción responde a Convención da UNESCO de 1972 sobre o patrimonio mundial, cultural e natural. Aínda que non se fala expresamente de paisaxe na Convención, sí que é a primeira vez que xunto cos bens e os conxuntos de bens se atribúe o concepto de patrimonio aos espazos ou zonas. Recoñécese a existencia dun patrimonio espacial ou territorial. Así, dentro do patrimonio natural, fálase das zonas naturais que teñan un valor universal excepcional desde o punto de vista da ciencia, da conservación ou da beleza natural, e tamén dentro do patrimonio cultural se inclúen os lugares definidos como, entre outras, zonas que teñan un valor universal excepcional. Es decir, empeza a falarse das zonas como patrimonio. De todos os xeitos, aínda, como podemos ver, se utiliza unha concepción estática que se construe sobre un valor que se debe salvagardar ou preservar dos cambios. Ademais, o patrimonio cultural e o patrimonio natural considéranse dúas categorías diferentes. A partir da década dos 60, xa no século XX, comeza a superarse esta concepción estática de paisaxe e as paisaxes protexidas empezan a concibirse como territorios vividos, habitados, que, polo tanto, experimentan modificacións. Ábrese paso así unha concepción dinámica da paisaxe, entendida esta como unha realidade en continua transformación. A paisaxe, polo tanto, empeza a concibirse como, primeiro, unha realidade dinámica, en continua transformación, e, segundo, unha realidade complexa, conformada por elementos tanto naturais como tanto materiais, naturais e culturais, como inmateriais, tanxibles e intanxibles. Empezan así a xustapoñerse as tipoloxías de patrimonio natural e patrimonio cultural. No ano 1992, como resultado deste novo enfoque, a Convención, o Comité do Patrimonio Mundial, que elabora as directrices prácticas para a aplicación da Convención da UNESCO, introduciu por primeira vez o concepto de paisaxe cultural, entendido como ben que representa a obra conxunta do home e da natureza. E afirma que comprenden unha gran variedade de manifestacións da interacción entre a humanidade e o seu contorno cultural. Gustaríame aquí destacar, esta é unha transcripción das directrices da UNESCO, o que na presentación dixo o presidente da Real Academia. A íntima relación que existe entre o contorno, entre o territorio, entre a paisaxe e as técnicas de utilización viable das terras, a conservación dos valores naturais do contorno e dos valores culturais das sociedades que o habitan. A finais do século XX incorpórase unha nova perspectiva. Vemos que se trata dun concepto en constante evolución, estamos falando no último século. Incorpórase unha nova perspectiva que é a da planificación territorial.
Dado que a paisaxe é un espazo complexo no que conflúen un conxunto de elementos diversos, tanto naturais como artificiais, empeza a considerarse que todos estes elementos teñen que ser obxecto dunha integración axeitada. Xa non só se pensa en protexer determinadas áreas delimitadas, senón que para calquera territorio se considera necesario que a confluencia e interacción de todos os elementos que están presentes sexa obxecto de planificación. Aprézase, en definitiva, a necesidade de ordenar os usos do territorio e de procurar a armonía e a adecuada integración de todos os elementos que conforman o contorno. Esta nova perspectiva de integración de elementos diversos é a que empeza a marcar o camiño cara a un concepto xurídico de paisaxe como tal, concepto autónomo de paisaxe. De todos os xeitos, aínda non podemos falar dunha categoría autónoma, nin tampouco dunha regulación que verse sobre a categoría paisaxe, sino de regulacións fragmentarias que teñen por obxecto os diversos elementos que compoñen a paisaxe. Por último, a etapa máis recente desta evolución xurídica, xa propia destes últimos anos, responde a unha concepción social da paisaxe. No tratamento xurídico de paisaxe xa non só se toma en consideración a realidade obxectiva, o territorio e máis o que hai nel, senón tamén, e moi especialmente, a relación sensible que establecen as persoas con ese territorio. O valor que ese territorio ten para a cidadanía que o percibe e a función que ten como sistema referencial, simbólico, identitario, sentimental, etc. Empeza a entenderse a paisaxe como o marco de vida das persoas que o habitan. Este é o Monte Pindo, nunha fotografía de principios do século XX. 5 minutos, vale. Vou ter que acelerar moito. Bueno, a finalidade do dereito, desde este punto de vista, xa non é protexer un espazo determinado, senón protexer a necesidade das persoas, a necesidade que teñen as persoas de estableceren unha relación sensible cun territorio, de beneficiárense desa relación e de participaren na determinación das características formales dos lugares que habitan ou frecuentan. Esta é unha frase que a min me gusta moito de Ricardo Priore, que é o secretario do Convenio da Paisaxe do Convenio de Europa, do Consello de Europa, perdón. Polo tanto, hoxe en día, enténdese que todos os territorios constitúen o marco de vida dunha poboación, todos teñen, polo tanto, unha dimensión paisaxística que interesa ao conxunto dos seus habitantes e todos teñen que ser obxecto de protección. Todos os cidadáns, en definitiva, teñen dereito a unha paisaxe de calidade, aínda que os territorios nos que habitan non teñan unhas características excepcionais. A paisaxe tense que recoñecer como un recurso colectivo e como unha parte esencial do patrimonio de todos. E este é o enfoque que toma en consideración o instrumento xurídico fundamental con que contamos hoxe en día en materia de regulación de paisaxe, que é o Convenio Europeo da Paisaxe do Consello de Europa do ano 2000, ratificado por España no ano 2007. Bueno, vou prescindir dos principios que inspiran este convenio, porque responden basicamente ao que remato de dicir, e obviamente o tempo non me dá para isto, e gustaríame rematar dicindo que o último grito en concepción xurídica da paisaxe é o enfoque que considera non só a paisaxe como obxecto do dereito, non só a relación dos homes ca súa contorna, do ser humano coa súa contorna como obxecto do dereito, sino a existencia dun dereito subxectivo por parte das persoas á paisaxe. En que se concreta este dereito subxectivo á paisaxe? Nun dereito en exixir aos poderes públicos a protección dos valores inmateriais que subxacen na relación entre os individuos e as sociedades e a súa contorna. Bueno, vou prescindir tamén da natureza xurídica da paisaxe e si me gustaría destacar neste punto que a xurisprudencia do Tribunal Europeo de Dereitos Humanos está en liña con este enfoque. Contamos xa con 5 ou 6 sentencias
que consideran a paisaxe como un interese xurídico colectivo, non tanto como un ben, como un patrimonio, como un obxecto do dereito, senón como un interese xurídico, e abrindo camiño mesmo á súa consideración como un dereito subxectivo. Entende o Consello de Europa que este interese xurídico colectivo que é a paisaxe comporta determinados deberes xurídicos de protección por parte dos poderes públicos e pode supoñer tamén a limitación de dereitos e intereses dos particulares. Convenio Europeo. Ben, pensaba falarvos un pouquiño dos principios e as obrigas que establece o convenio do Consello de Europa, pero, bueno, pois moi rapidamente, porque eu creo que son ideas moi interesantes. O Convenio de Florencia, que así é como se chama o Convenio do Consello de Europa sobre a paisaxe, porque ali é onde se asinou, introduce principios moi interesantes. En primeiro lugar, que a paisaxe é un elemento clave do benestar individual e social, e que a súa protección, xestión e ordenación implica dereitos e responsabilidades para todos os poderes públicos e cidadanía. Segundo, que existe unha relación entre paisaxe e desenvolvemento sustentable. Volvemos á idea que comentaba antes. Recoñécese a relación entre os factores naturais ou ambientais e os factores sociais, políticos e económicos. Destácase que a paisaxe contribúe a formar a identidade territorial e é unha compoñente fundamental do patrimonio dos povos. Establece tamén que a poboación é un elemento central de referencia na regulación da paisaxe. Hai que introducir, regular, contemplar o papel activo dos cidadáns na toma de decisións que afecten as paisaxes e a súa participación na planificación do territorio. E, ademais, last but not least, ademais de ser un ben de interese xeral nos ámbitos cultural, ecolóxico, medioambiental e social, o convenio destaca que a paisaxe é tamén un recurso favorable para a actividade económica. Consecuencia desto, o Convenio de Europa establece unha serie de obrigas para os Estados. Obriga de recoñecer xurídicamente a paisaxe, é dicir, de introducir nos ordenamentos xurídicos o concepto de paisaxe. Obriga de integrar as paisaxes en todas as políticas sectoriais, ordenación territorial, urbanística, cultural, medioambiental, agrícola, económica, etc., calquera que poida ter impacto na paisaxe. Obriga de establecer procedementos para a participación pública. Obriga de adoptar medidas de sensibilización da sociedade e tamén das autoridades públicas. E obriga de identificar e cualificar as paisaxes propias, analizar as súas características e facer seguimento da súa transformación. Bueno, estes principios foron positivizados no noso dereito, tanto a nivel estatal, pero especialmente a nivel autonómico. En Galicia hai unha lei de protección da paisaxe, e eu diría que agora a asignatura pendente é a aplicación destas normas de dereito positivo que incorporan todos estes principios e obrigas dos que falei, pero sin que ninguén creo que nos demos moita conta de que están incorporadas. Bueno, nada máis, moitas grazas.